San Pedro inclínase para diante e eu sei o porqué. Porque do chelo de Casal saiu unha frase que se volveu volvoreta e Pedro sigue voo por saber en que vídeo Roseira, de que columna vai pousarse. O bosque do retábulo en abril florece e en outono deita follas secas. Co arco Pau Casals vainas apartando, as que se pousan nas cordas do seu chelo. O xigantesco San Pedro inclínase para diante e eu sei o porqué. En abril florece e en outono deita follas secas. Co arco Pau Casals vainas apartando, as que se pousan nas cordas do seu chelo.